Rexeitada. Pasamos ao punto 11. Punto 11, a moción do Grupo Socialista con motivo do 25 de novembro, Día Internacional de Eliminación de Violencia contra a Muller. A esta moción presentaron emenda de institución ao Grupo Popular e emenda de engádega ao BNG. Ten a palabra para exponer esta iniciativa señora deputada do Grupo Socialista, Margarita Candoqueiras. Moi bons días, moitas grazas, señor presidente. Cada 25 de novembro, o Partido Socialista de Galicia súmase á conmemoración do Día Internacional contra a Violencia contra as Mulleres. Compartimos a dor de tantas mulleres que sofren violencia, das súas fillas e fillos, nais, pais, familiares e amizades. A elas diriximos todo o noso apoio, a convicción de que loitamos pola máis xusta das causas e o noso compromiso de non deixar de avanzar ata erradicar a violencia machista. Sabemos que o camiño será longo, pero iso só fai máis urxente que apuremos o paso e que sigamos avanzando. Desde 2003 foron asasinadas no Estado 1.118 mulleres e 44 nenos e nenas. 37 mulleres en Galicia no que vai de ano. Todas estas cifras son unhas cifras terribles. En Galicia cada día se incoan nos xuzgados 17 novos procedementos penais por violencia contra a muller. Repetimos, 17 novos procedementos penais cada día. Estes xulgados recibiron no segundo trimestre deste ano 1.649 denuncias por violencia machista, un 10,4% máis que no mesmo período do ano pasado. Tamén, con respecto ao 2020, existiu un incremento do 9,6% no número de mulleres que son recoñecidas como víctimas. Non podemos resignarnos a que se asuma como normalidade a traxedia dolorosamente cotidiana da violencia machista, porque non é un destino escrito en pedra, senón o resultado, tal e como sinala Nacións Unidas, dunhas relacións de poder desiguais entre mulleres e homes que persiste como unha crise silenciosa. Como cada 25 de novembro, os e as socialistas alzamos a voz contra ese silencio. Sumamos a nosa palabra a de millóns de mulleres e homes que en todo o planeta din basta e reafirmamos ese compromiso tamén con feitos. Desde o Partido Socialista impulsamos o Pacto de Estado contra a Violencia de Xénero, a Lei Orgánica 1/2004 de Medidas de Protección Integral contra a Violencia de Xénero, que supuxo o recoñecemento de que existe un tipo específico de violencia, a que se exerce contra as mulleres polo feito de ser mulleres, e supuxo un cambio completo de perspectiva amplamente demandada polo movemento feminista. Co Real Decreto Lei de Medidas Urxentes para o desenvolvemento do Pacto de Estado contra a Violencia de Xénero, abordáronse os cambios legislativos para ampliar a protección das vítimas e as súas fillas e fillos, e durante a crise da COVID-19 puxéronse a disposición das administracións locais fondos contra esta violencia. O Pacto de Estado contra a Violencia de Xénero cumprirá a súa vixencia o próximo ano e consideramos que é momento de coñecer o seu impacto. Hai que avaliar, renovar e actualizar o compromiso contra a violencia machista, volvendo sumar o maior consenso posible para que a violencia de xénero siga a ser unha cuestión de Estado, que atinxe a todos os partidos. É momento de mellorar a coordinación das administracións na loita contra a violencia de xénero, así como de dotar esta tarefa co financiamento axeitado a través das comunidades autónomas e concellos, pero tamén a través das organizacións feministas da sociedade civil. En cumprimento do Pacto de Estado contra a Violencia de Xénero, o Partido Socialista considera que se requiren de leis específicas. É urxente a aprobación da Lei Orgánica de Garantía da Liberdade Sexual, coñecida como a Lei de Só Si é Si, para que o consentimento da muller sexa o aspecto fundamental sobre o que se configuran os delitos contra a liberdade sexual. Consideramos que se debe avanzar cara un novo marco legislativo orientado á abolición da prostitución. A trata con fins de explotación sexual non pode desligarse da prostitución, a forma máis terrible de violencia contra as mulleres. Son dúas caras dunha mesma realidade, xa que a trata de mulleres e nenas con fins de explotación sexual existe porque hai demanda de mulleres e nenas para a prostitución. O Partido Socialista desexa unha sociedade onde as mulleres e as nenas non sexan prostituídas, nas que os corpos das mulleres e nenas non sexan obxetos de consumo. O noso modelo de sociedade é un no que homes e mulleres son iguais e libres, e esa idea é incompatible coa prostitución
e a trata de seres humanos. Non podemos esquecer que a prostitución non é un problema das mulleres, senón de calidade democrática. Garantir a liberdade, a seguridade e a vida das mulleres e protexer as víctimas non é unha opción, é unha obriga. A violencia machista interpélanos e as administracións locais debemos combatela con todos os medios ao noso alcance. No ámbito das nosas competencias, desenvolvemos un papel fundamental na prevención, así como na información, asesoramento, protección e acompañamento ás víctimas e aos seus fillos e fillas. Polo que presentamos as seguintes propostas de acordo. Ratificar o compromiso da Deputación Provincial de Ourense cos dereitos das mulleres, coa erradicación de calquer tipo de violencia machista e para combater e condenar calquer discurso negacionista e posicionamento político que negue a violencia de xénero ou rexeite as políticas públicas enfocadas á súa total erradicación. Instar a Deputación Provincial de Ourense a impulsar medidas contidas na Lei Orgánica 1/2004 de medidas de protección integral contra a violencia de xénero e no Pacto de Estado contra a violencia de xénero, no marco das súas competencias. Instar a Deputación Provincial de Ourense a impulsar no marco das súas competencias que as políticas públicas en materia de servicios sociais, promoción de sanidade e igualdade teñan tamén como obxectivo a abolición da prostitución. Instar a Deputación Provincial de Ourense a colaborar coas asociacións da sociedade civil que loitan contra a violencia machista e traballan por a igualdade de homes e mulleres. Instar ao Goberno de España a actualización e renovación do Pacto de Estado contra a violencia de xénero nas Cortes Xerais para buscar o maior consenso político e social e a mellora da coordinación institucional, co fin de garantir que os fondos do pacto se implementen de maneira máis óptima. Instar o Goberno de España a impulsar un marco normativo orientado á abolición da prostitución. Moitas gracias. Grazas, deputada non escrita, señora Lama, que ando a cadeira. Moitas gracias, señor presidente. Eu o que pedín é que se retirase a moción porque estaba firmada por un portavoz machista, non porque non me preocupe da violencia machista. Por favor, dona Elvira, non interprete as miñas palabras ao seu gusto, por favor. E vostede, que sempre quere abanderar, a verdade é que me sorprendeu, e lle vou dicir por qué. E vostede, que sempre quere abanderar o feminismo, llevou a lembrar que preferiu rodearse no seu goberno de xinzo de 6 homes nun cuatripartito que de 5 homes máis unha muller. E vostede, o que máis me doe de vostede, señora Elvira, é que utilice a miña saída do Partido Popular para defender a actitud do seu portavoz socialista, o señor Rodríguez Villarino, a discriminación e o desprecio co que trata a unha compañeira súa, non só na Diputación, sino no Concello de Xinzo, unha persoa que se ganou un expediente disciplinario por votarla a vostede para ser a primeira muller alcaldesa do Concello de Xinzo de Limia. E o peor de todo é que vostede coñece a realidade persoalmente, porque eu ya contei, sabe a realidade do que aconteceu, do que eu pasei e do que eu sufrín, e que vostede veña aquí para utilizar eso para conseguir algún tipo de rédito político dentro do seu partido, sinto dicirlle que me parece lamentable. Falando da moción da que estamos a tratar neste momento, unha moción que, dende logo, recolle unha situación difícil, unha lacra que estamos a vivir a nivel nacional. E penso que non debemos, eu polo menos o considero, que non se debe facer política deste tema. E polo tanto eu coincido neste caso co Partido Popular de que é importante unirse a ese comunicado da Federación Española de Municipios e Provincias, porque eu penso que nestes temas non de todo se pode facer política. Unha vez tamén o debatín co portavoz socialista que me dicía que sí, que incluso que cos nenos se podía facer política. Eu considero que non hai certos temas dos que non se pode facer política, e un dos temas é isto tan grave que está a suceder e que parece que nestes tempos cada vez máis, non? Por tanto, é importante, vamos a deixar os cores, vamos a deixar as bandeiras, vamos a unirnos por unha vez, vamos a darnos a man, aínda que non pensemos, na maioría dos temas non pensamos, nin temos a mesma percepción da realidade, por desgraza.
pero sí que é importante sair adiante nestes temas e non comparto facer política tampouco da violencia de machista ou da violencia de xénero. Moitas gracias e nada máis. Grazas, señor Caride. Moitas gracias, señor presidente. Bueno, penso que cando aquí debatimos, a veces acaloradamente ou nos chamamos cousas uns a outros, teño a sensación de que veremos a perspectiva de que aí fora hai xente con nomes e apelidos. As decisións que nós aquí tomamos afectan a xente con nomes e apelidos. E algúns nomes e apelidos, por desgracia, son coñecidos por acontecimentos tremendamente terribles. Monserrat Martínez, por exemplo, Rosa María Pinto, Laura Alonso, Isabel Fuentes, Julia Lorenzo, Virginia Ferradás, María del Pilar Palacios, Aurora da Cuña, María Socorro da Silva, Marina Bo, Teresa Campos, Socorro Pérez, Nerea Aniel, e por non esquecerme do primeiro gran asunto que conmocionou a cidade no ano 1988, cando ainda non se falaba de violencia de género, aquel famoso e terrible asesinato de Sonia Bellás. Isto é unha realidade, o sea, son nombres e apellidos, pero que despois hai moita outra xente que non coñecemos os nomes e apellidos, que están indo os juzgados a denunciar e mantiñen a súa mantéñense en secreto sin que se sepa realmente o que pasa nesas familias. E o peor de todo é que hai moita xente, hai outras moitas mulleres que ni sequera denuncian. A partir de aí, non só hai unha violencia de xénero física, tamén hai unha violencia de xénero psíquica e unha violencia de xénero económica. A onde quero ir con todo isto? Que, bueno, pues isto é un tema moi serio. Eu non sei hasta que punto o conxunto de medidas que se adoptan son suficientes. Calqueira proposta que se faga neste sentido é importante, pero creo que a primeira máis fundamental é a pedagogía. É dicir, temos que procurar que a nosa cidade, a nosa sociedade sexa unha sociedade formada nos valores cívicos que debe e o respeto. E ás veces nós mesmos con escenarios como os que se están demostrando aquí, con espectáculos como os que se han dado aquí, non contribúe absolutamente a nada a esa pedagogía que nós exigimos o que debemos exercer sobre a sociedade. A violencia de xénero é unha violencia específica hacia a muller dentro do conxunto da violencia que vive a sociedade. Non nos esquezamos, aunque é moito máis grave precisamente por ese poder de superioridade que ten o home o que exerce o home físicamente sobre a muller. Por lo tanto, non só debemos adoptar todas as medidas que se podan na materia específica, por exemplo, unha que a min se me ven agora a cabeza, que coñezco pola miña relación profesional, o xulgado de violencia de xénero de Ourense non é exclusivo, o sea, non leva exclusivamente asuntos de violencia de xénero, comparte outro tipo de asuntos penais, e ás veces esa saturación provoca que non se xa adecuadamente atendido todo. Unha bella demanda, un xulgado exclusivo de violencia de xénero. Só hai 3 xulgados de instrucción en Ourense e un deles leva funcións de xulgado de instrucción máis de violencia de xénero. O propio sería que houbera un xulgado exclusivo. Pero bueno, a non quero ir que calqueira medida que se adopte benvida sexa, por eso vou apoiar a moción, pero tamén temos que facer un esforzo para reducir o nivel de violencia verbal que ás veces manifestamos aquí, que genera esa desafección que moitas veces a sociedade ten hacia os políticos, porque se hai que facer pedagogía tenemos que empezar a facer nós aquí. Grazas, BNG. Don Bernardo Varela ten a palabra. Sí, pois é a verdade que cando vin a proposta do Partido Socialista, a verdade é que lle puxeron bastante ben ao Partido Popular, porque o primeiro punto é ratificar o compromiso da Diputación Provincial cos dereitos das mulleres, é dicir que é algo que xa se está a facer. Sinceramente non entendía que isto fora a dar lugar a ningún tipo de ir máis alá, se se quere, engadir a proposta do Partido Socialista. E digo dende a absoluta certeza de que isto é o que pensaba. Nunca pensei que fora a dar máis de si o tema. En algo que, ademais, creo que todos estamos de acordo que deberíamos de concordar. Eu, respecto á proposta do Partido Popular, si que lles digo tamén,
eu sería partidario, como fixemos en Allariz, de levar adiante a proposta, neste caso, da FEGAM, non? Que llevou a ler a continuación, que era invitamos ás demais administracións, institucións, entidades públicas e privadas, axentes sociais e a cidadanía en xeral a sumarte a esta declaración de denuncia e compromiso para erradicar calquer tipo de violencia contra as mulleres. Sinalamos a necesidade dunha abordaxe global e profunda con liñas de acción sobre todas as formas de maltrato, incidindo non só na asistencia, senón axudando a dar visibilidade a todo tipo de situacións e adoptando medidas de prevención que eviten o sufrimento. Requerimos recursos económicos e humanos para a implementación do proxecto de axuda e empoderamento das mulleres. Demandamos a mellora e prioridade das políticas e leis a favor do desenvolvemento das mulleres, garantindo a súa aplicación en calquera espazo e circunstancia a prol de proteger os seus dereitos, e subliñamos o valor das mulleres no desenvolvemento social, económico, intelectual e humano e, por tanto, a necesidade de asegurar a súa participación plena e efectiva en todos os niveis de liderado e decisorios da vida política, económica e social, tanto pública como privada. E a este respecto quero indicarlles que, sinceramente, no grupo do Bloque Nacionalista Galego tamén valoramos traer unha proposta de moción a este respecto, pero entendíamos que casi era mellor facer unha declaración institucional que aunara o sentir de todos os grupos e que nos puxera nun tema tan sensible para a sociedade como este, onde creo que todos debemos de chegar a puntos de encontro por enriba das nosas posturas, pois unha conclusión clara que podería ser esta que les acabo de trasladar, porque así, ademais, foi conformada dentro da FEGAM polos concellos e as diputacións galegos desde distintas ópticas, de distintos puntos de vista. Unha vez se presenta a moción, o que tratamos non foi en absoluto de poñerlle pau nas rodas, senón enriquecela. E, polo tanto, sí que, ao respecto do Pacto do Estado contra a Violencia de Xénero, o que propuñamos no apartado quinto era implementar unha maior dotación económica para efectivizar as medidas establecidas, e isto entra dentro da crítica constructiva, posto que lles podo trasladar que no Concello de Allariz, con 6.300 habitantes, a aportación que nos fan desde o Pacto do Estado eran 700 euros. Evidentemente, con isto é complexo facer ningún tipo de medidas políticas que favorezan a loita contra a violencia contra a muller. O punto sétimo que engadimos é, como ben decía o señor Caride, demandar do Goberno do Estado a creación dun xuzgado específico de violencia de xénero en Ourense, que quero recordarles que isto xa fora un punto tratado nos acordos de investidura entre o Partido Socialista e o Bloque Nacionalista Galego, e, polo tanto, algo que se debe de materializar, e entendemos que era unha boa oportunidade para reclamar que así fora co consenso de todos os que aquí estamos. E o oitavo, por non deixar fora a Xunta de Galiza, que tamén creemos que ten unha parte importante de responsabilidade neste tema, demandar da Xunta de Galiza un incremento dos recursos económicos destinados especificamente a loitar contra a violencia de xénero do proxecto de orzamentos de 2022, de forma que se sitúen como mínimo no 1% do total e así dotar de suficientes recursos para que se rectifique a liña de incumprimento da Lei 11/2007 de 27 de xullo galega para a prevención e o tratamento integral de violencia de xénero, como, por exemplo, no ámbito da atención psicolóxica garantida de atención primaria e o esforzo e ampliación do Centro de Información ás Mulleres. Pero que tampouco este sería unha eiva, se vostedes entenden que este punto ataca sustancialmente a Xunta de Galiza, estaríamos dispostos a retiralo en aras a un acordo común por parte de todos os grupos. Por parte do que vostedes nos trasladan, digo, dentro do grupo mayoritario, non vemos problema algún, máis alá de que nos sorprenda algún parágrafo que aquí ven. Por exemplo, hai un punto que di: defendemos a necesidade de promover accións globais consensuadas. Home, ir a accións globais consensuadas cando se trae algo que tira o que presenta o grupo propoñente, haberá que ser mínimamente consecuentes, e se queremos consensuar algo, o normal será falar co grupo propoñente para ver se sai algo e non sustituirlle íntegramente a moción. É a miña humilde opinión.
E despois tamén hai un punto que manifestamos novamente a nosa preocupación polas altas tasas de emprego temporal das mulleres unida á destrucción e a caída de emprego que advirten dun perigo e aumento a brecha de xénero. Aí ao mellor algo ten que ver a famosa reforma laboral que creo que no Partido Popular queren manter e o Partido Socialista non acaba de levar adiante a súa derogación. E ao mellor eso ten algo que ver cas altas taxas de emprego temporal das mulleres, insisto. E, polo tanto, creo que sí que eso temos que combatilo, e combatilo con normas e leis que favorezan esa non temporalidade nestes postos de traballo. Por parte do Bloque Nacionalista Galego, o que lles podo asegurar é que nos gustaría que nesta moción se pudera trasladar unha imaxe de forza de cara á sociedade, unha imaxe, efectivamente, como vostedes decían, de consenso, e se as nosas propostas son ben recibidas, tampouco creo que as dúas primeiras, dende logo, non creo que teñan moita discusión, e a terceira, eu creo que debería de estar tamén en riba da palestra, pero tampouco vamos facer deso bandeira, pero sí que agradeceríamos que fóramos quen, entre todos e todas, de sacar adiante unha proposta consensuada en algo no que, no fondo, penso que todos estamos de acordo, como é a eliminación da violencia contra a muller, a eliminación da violencia de xénero. Nada máis, moitas grazas. Grazas, Democracia Orensana. Gracias, presidente. Bueno, eu quedome cas últimas palabras que dixo o portavoz. Esencialmente é unha cuestión na que, afortunadamente, polo menos a clase política parece estar totalmente de acordo, afortunadamente. Os que temos certa idade, pois lembramos os primeiros momentos da loita feminista lá nos anos 70. O señor Caride recordou o caso de Sonia Bellás, pero eu ainda recordo un anterior. A principios dos 80 houbera un caso de violación, colleran unha xoven no ponte de Marcelo Macías. Eu recordo que a xente dicía, o comentario, digamos, políticamente correcto daquela época era que facía ela a esas horas da mañá para andar sola pola rúa, non? Era unha cousa, pois, que xa naquel momento, pois, os que éramos máis novos nos fervía a sangre con aqueles comentarios, pero, bueno, era o que había naquel momento. Por parte de persoas, por outro lado, ben intencionadas, pero, bueno, era o que tiñamos. Eu tamén recordo un debate curiosísimo, cando eu estaba no bachillerato, no que algúns rapaces, eu tiña daquela de 16 anos, defendíamos que a violación se podía dar dentro do matrimonio. E o que decían, pois, a xente era como, se está casado, existe o que se chamaba débito sexual, non? Quer dicir que a muller debía estar sempre receptiva, non? E claro, eu recordo que moitas persoas que hoxe militan en partidos, digamos, que defenden a igualdade da muller, algunhas, éramos moi novos, non? Pero tamén se escribían aquela tesis naquele momento, non? Os que decíamos, a min chegaron a chamarme de todo por decir que podía haber violación no matrimonio. Anos 76, 77, non? A xente ainda non entendía eso, non? Quer decir que, afortunadamente, se avanzou bastante, ainda quedan moito terreno que andar, porque, primeiro, porque siga habendo casos de violencia física, non? O sea, de violencia, incluso asesinatos. Estamos lembrando sempre o caso das mulleres asesinadas, por ese concepto, por esa circunstancia de ser mulleres que actúa, digamos, no subconsciente dos asesinos dunha maneira que pensan que teñen dereito a facelo, non? E hai terreno, pois, para o análisis psicolóxico. Pero, aparte deso, eu recordo aquela frase de Ortega e Gasset que decía: as verdadeiras revolucións non se fan contra os abusos, sino contra os usos, non? Entonces, efectivamente, ademais dos abusos que supoñen as agresións, os asesinatos, están os usos. O sea, o machismo que se esconde nas costumbres todavía, non? E que son os que moitas veces alá subterráneamente fan aflorar despois, como unha punta de iceberg, os casos máis graves, non? Pero, bueno, que existe unha cultura hexemónica todavía machista, efectivamente, na sociedade, e se falamos en términos globales,
fai pouco li un libro dunha feminista, non me acordo, o Sefret ou algo así, bueno, unha francesa, non me acordo, olvídanse os autores. Falaba de que a violencia contra a muller, ademais de ser esencial, era existencial, no sentido de que dependendo do lugar onde se nacese, do mundo, non? Pois os grados de violencia contra a muller eran moi diferentes, non? Non é o mesmo nacer muller na India que nacer muller pois en algún país de África, nacer en algún país do terceiro mundo. Xa non digamos os casos extremos que conocemos pois recientemente pois, por situacións políticas como as que se deron en Afganistán, etc. Total, que desde logo este é un tema sobre o que hai moito que reflexionar, moito que interiorizar. A clase política, afortunadamente, polo menos no que se verbaliza, estamos totalmente de acordo, pero claro, eu a veces establezco a comparación coa loita contra as drogas, non? Por poñer un exemplo comparativo. Levamos non sei cantos anos, e este é un mero exemplo para establecer a comparación, facendo campañas antidroga e a droga sigue estando aí. Por qué? Pois algo está fallando. Quer decir que se están ao mellor facendo campañas destas que se dice que convencen aos convencidos, non? O sea, campañas, digamos, de cara a galería, que tamén se dice a veces, pero que, digamos, que non afectan ás persoas que realmente pois están aí, digamos, con os intereses creados para que se manteña esa situación. Bueno, pois poñendo ese exemplo comparativo, pois tamén pasa un pouco coa violencia machista. Destírense inxentes cantidades de diñeiro a loita contra a violencia de xénero, violencia contra as mulleres, violencia machista, como queiramos chamar. É o caso do concepto máis que o nome, ainda que a veces se fai tamén casus belli do nome en vez de ir ao fondo do asunto. E, sin embargo, a situación sigue estando aí, como no caso da droga, por poñer o exemplo, non? Entón, que pasa? Está claro que a mellor hai intereses económicos aos que lle convén pois, que a situación siga sendo aí. Falase moitas veces do mundo da publicidade, do mundo do cine, no que determinados sectores económicos xa sen irse xa os sectores económicos que moven, digamos, non falouse aquí da prostitución, pero ao mellor o acordo entre todos os partidos políticos, o pacto de Estado, ao mellor debería ir xa algo máis profundo que en facer declaracións, que en facer manifestacións institucionales, que están moi ben, desde logo, que en adscribirse a toda a fecha, a toda a efeméride simbólica, e ao mellor temos que empezar a pensar nos resultados, non? Entonces, lóxicamente, unha vez que todos estamos de acordo, que todos na teoría, nas manifestacións verbalizadas, etc., ao mellor temos que estar empezando a pensar en prácticas que leven realmente a un resultado e que leven realmente, pois, eso requiere valentía de verdade, porque eu noto, os que vivimos as épocas feministas nos anos 70, noto unha falta de valentía real na loita feminista de hoxe, non? Algúns rapaces de 15 anos, dos anos 70, enfrentámonos aos nosos pais para que a nosa irmá non nos fixera a cama. Iso era unha valentía diferente, por poñer un exemplo, non? A túa cama fai na túa irmá. E enfrentábamos ao mellor hasta cos pais. Quer dicir que nos involucrábamos persoalmente, e as feministas daquela época asumían uns riscos que non teñen nada que ver con firmar unha declaración, salir falar na televisión, cando, digamos, o sustrato políticamente correcto, sabes que tes a favor, e non como nos casos que puxen antes. Quer dicir que falta esa valentía real de... Estou pensando, por exemplo, no caso da prostitución. Hai que te meter ao mellor, abrir ese melón, non? Dos teleclubs, o sea, dos anuncios por palabras nas páxinas. A mí abrimos un periódico, en unhas páxinas fala moito de luita contra a violencia machista, despois encontramos nas páxinas de anuncios rubia, exótica, etcétera, etcétera. Quer decir que ao mellor temos que empezar a ser máis serios, e lóxicamente é unha cuestión de Estado, un pacto de Estado. E, bueno, quédome con esa idea de que temos que pensar en serio, temos que deixarnos de menos paripés, de menos
tratar de capitalizar que si eu loito máis por ese tema que o partido, o PP, o PSOE, o Bloque, o outro, quen é máis desto. No, eu penso que hai que empezar a demostrarlo con feitos e hai que empezar a ter unha valentía real neste caso e non quedarse en meras declaracións. E de momento nada máis, gracias. Grazas. Grupo Popular, Dona Luz do Porto ten a palabra. Moitas gracias, señor presidente. Bos días a todos e a todas. Francamente, foi un tono, o sea, un pleno bronco na moción anterior. Seguramente para todos, se se podera volver uns minutos atrás, se evitaría moitas expresións que se utilizaron, porque se utilizaron algunhas expresións, permítame que yo diga, señor Villarino, un tanto fortes, e non estou falando de machismo, estou me referindo a outra, xa lle un pouco o meu compañeiro César, xa lle clarificou un pouco o que podría pensar Hannah Arendt sobre o que acababa de acontecer. Si, Bernardo Varela, vostede dice que, efectivamente, no Concello de Allariz xa van 2 anos, polo menos, nos que chegamos a un acordo dende a Xunta de Portavoces de eliminar este tipo de mocións do contido político dos plenos, porque os intereses e a defensa das mulleres é un tema que non pode ter cores políticas. E creo que, por todo o que acabo de escoitar por todos os portavoces que interviron respecto a esta moción, aí estamos de acordo. E, de verdad, me gustaría moito, e por a nosa banda, quixéramos que hoxe este pleno remate con un pouco de sentido común, un pouco de acercamento, porque no fondo o estamos, porque no fondo todos pensamos o mesmo sobre o que estamos a falar, que é a loita contra a violencia das mulleres, e deixemos atrás cualquera rastro de ego ou cualquera rastro de singularidade política que non nos aporta nada, e desde logo non lle aporta nada a todas as víctimas, as 1.118 mulleres asesinadas dentro do ano 2003, nin a todas as mulleres que están sufrindo violencia de xénero neste momento. Bernardo propoñía facer retirar incluso a súa emenda sin ningún problema e sumarse á declaración da FEGAM. Bernardo, nos aquí o único que fixemos, e coa mesma intención, non era a intención de sustituir nada, e desde logo non era a intención da nosa emenda de sustitución invalidar o traballo do Partido Socialista, para nada. O único que pretendía a nosa, e pretende, a nosa emenda é chegar ao que, como decía o compañeiro Bernardo, se chegou no Concello de Allariz. Cheguemos a un consenso, partamos este ano de unha folla de ruta en blanco e sumémonos a esta declaración da FEM, non ten por que ser a FEGAM, a FEM creo que abrangue a un espectro moito máis amplio. Poderían valer as dúas. Nos presentamos a da FEM, e a temos aquí, entendendo e estando de acordo tamén, porque realmente a moción que vostedes presentaban, pois o que pedía xa se estaba a facer, e nos puntos que vostedes pedían estábamos de acordo. A única intención era eso. E de verdad que yo pido como muller, como diputada, como membro deste grupo de goberno e como membro desta corporación que somos todos, yo pido encarecidamente de que hoxe poidamos salir de aquí todos coa cabeza ben alta por chegar a un acordo e unirnos en algo tan trascendental, e deixemos as discusións políticas para as cuestións que realmente teñan discusión política, e aquí vayamos todos da man. E, por lo tanto, xa paso a dar a lectura da emenda que nos propoñemos, que sumarnos á declaración institucional da FEM con motivo do Día Internacional de Eliminación da Violencia contra a Muller, ratificada nos seguintes puntos.
Convidamos a todas as entidades locais a adherirse á declaración institucional da FEM, sumándonos a todas as voces que claman por un futuro en igualdade. Recoñecemos a gravidade da violencia machista como un problema político de primeira orde, de saúde pública e como un grave atentado aos dereitos humanos fundamentais. Asumimos a responsabilidade no proceso de intervención con víctimas de violencia machista e defendemos o principio de reparación en todas as súas fases. Alertamos sobre o aumento dos asasinatos machistas e manifestamos a nosa preocupación ante a violencia vicaria e ante o desamparo que sufren os orfos e orfas. Lembramos que é necesario garantir que a igualdade de xénero e os dereitos das mulleres como elemento clave para garantir a recuperación social e económica de todas as persoas a nivel global. Defendemos a necesidade de promover accións globais consensuadas que garantan a continuidade das políticas dirixidas á eliminación das normas sociais discriminatorias e o reforzo dos programas de prevención e loita contra a violencia de xénero. Demandamos a implementación de proxectos e programas locais que garantan a igualdade de xénero no emprego e o apoio ao espírito empresarial das mulleres, como medidas para preservar a súa independencia económica e previr a violencia de xénero. Manifestamos novamente a nosa preocupación polas altas taxas de emprego temporal das mulleres que, unido á destrucción e á caída do emprego, advirten dun perigoso aumento da brecha de xénero. E ratificamos o noso compromiso co Pacto de Estado contra a Violencia de Xénero e lembramos a necesidade de continuar avanzando no seu desenvolvemento. Polo de agora, nada máis e moitas gracias. Grazas. Segunda quenda de intervencións. Grupo Socialista. Sí, moitas grazas. A moción que hoxe traemos a este plenario o Partido Socialista é unha moción para conmemorar o día 25N, para conmemorar unha data que a ninguén de nós, estou seguro, nos gustaría conmemorar. Porque esta data o que representa é un drama terrible, representa violación, representa agresión, representa morte. Penso que todos e todos os que estamos aquí estamos sensibilizados con este tema. Xa acabamos de escoitar as palabras de todos vostedes, non? Nas súas intervencións. Tamén provócanos unha gran repulsa que sigan matando e agredindo as mulleres por solo feito de ser mulleres. Por iso, as persoas que temos responsabilidade política, como as que estamos aquí hoxe, e, ademais, que estamos preto dos cidadáns en cada un dos nosos concellos, penso que temos que seguir planificando políticas e accións reais para conseguir cambios. É certo, como xa se decía aquí, que non basta con celebrar un día como este. Vemos que hai vale, xa levamos avanzando, non? Avanzando neste tema, pero, bueno, siguen estando aí esas mortes, eses nomes, non son cifras, son nomes de mulleres, de nenos e de nenas, non? Entón, penso que xa chega un momento en que xa temos que facer unha planificación de accións concretas, que ao mellor temos que empezar ao mellor por un tema que é base, que é empezar por educación dos nosos nenos e nenas, non? Educalos en igualdad, igualdalos na resolución de conflitos de forma pacífica, eliminando estereotipos, enchendo as súas mentes de que eles, tanto nenos como as nenas, teñen os mesmos dereitos e obrigacións e son iguais, non? Entonces, creo que temos que dedicarnos a eso, a políticas concretas. Como digo, é unha obriga a de todos nós traballar unidos e seguir avanzando para conseguir unha sociedade máis xusta, máis democrática, onde todos os homes e mulleres teñan as mesmas obrigas e os mesmos dereitos. Por iso, para poder traballar xuntos, nos vamos a aceptar a emenda de engádega do Bloque Nacionalista Galega, porque entendemos que é unha emenda que suma a nosa moción. Estamos de acordo con todos os puntos que aquí se presentan. E pediríalle ao Grupo do Partido Popular, señoras e señores do Partido Popular, que reflexionen na súa emenda de sustitución que non suma, sino que sustituye, que resta os puntos que nós traemos aquí e que a convirtan, pois, ao mellor nunha emenda de engádega tamén e que así subemos todos os partidos. Porque eu repasando os puntos de acordo que nós traemos, pregúntome,
vostedes non están de acordo en que esta Deputación teña un compromiso cos dereitos das mulleres e que teña un compromiso para erradicar todo tipo de violencia de xénero, ou non quere esta Deputación impulsar medidas para traballar en contra desta violencia de xénero ou impulsar políticas públicas co obxectivo da abolición da prostitución, ou non quere esta Deputación colaborar coas asociacións da sociedade civil para traballar temas de igualdade e loitar contra a violencia machista, ou esta Deputación non quere instar ao Goberno de España a actualización e renovación do Pacto de Estado e unha maior coordinación institucional, ou ben non queren instar ao Goberno de España a impulsar un marco normativo orientado á abolición da prostitución, que para nós é un tema e un punto de vital importancia. Porque, miren, a nosa sociedade pretendidamente avanzada en dereitos humanos convive coa explotación sexual de miles de mulleres e nenas. España ocupa o primer posto de Europa e o terceiro do mundo despois de Puerto Rico e Tailandia en consumo de prostitución. Vaya cifra, vaya posto máis vergoñento, o primeiro de Europa. É hora de acabar con esta indignidade e coa hipocresía social que atapa, blanquea e frivoliza. Porque non debemos olvidar que esta compra-venta de corpos de mulleres e nenas é incompatible coa dignidade do ser humano. E porque convertir o corpo de mulleres e nenas en obxetos de consumo é unha expresión máis de desigualdade, de discriminación e de violencia. É o momento de unirnos, de traballar xuntos para apoiar a todas esas mulleres que aínda hoxe sufren violencia machista e que non son capaces de denunciar ou de salir desa situación. E tamén é un momento para que nós sexamos a voz de todas esas mulleres que xa non están vivas. Moitas grazas. Grazas, señora Lama. Non fai uso o seu turno, señor Caride. Sí. Gracias, señor presidente. Bueno, vou ser breve. É que me acaba de escribir por WhatsApp unha persoa que unha muller moi significada na loita polos dereitos das mulleres e que nos está a ver por internet, dicindo que dice, sueño con el día en que no tenga que reivindicar nada desto. Pois esa é a cuestión, é dicir, que non sexa necesario ter que reivindicar porque a sociedade xa asumiu absoluta igualdade, é dicir, unha abogado, unha abogada que teña particularidades á hora de defender a muller que de defender un home. Eso non é dunha sociedade do século XXI. E para chegar a ese punto, o máis importante é a unidade, que non sexa necesario facer debate, si facer pedagogía, si falar, si educar a xente, pero non facer debate, que non haxa posturas encontradas, nin matices, porque realmente isto é unha cuestión que se non empeza por nós mesmos, os que estamos dentro da actividade política, pois a pouco podemos chegar. Hai moito traballo que facer e se nos ponemos a analizar cuestións van saindo, falando por exemplo da prostitución, non fai moito leía que efectivamente incluso hai blogs en internet que valoran os servicios sexuais das prostitutas. Isto é absolutamente denigrante, e como iso hai muitísimas máis cousas, e iso non só se resolve con normativa, con legislación, con pactos, sino, sobre todo, con formación e educación. E aí é onde hai que traballar. Claro, a formación e a educación non é inmediato, non podemos formar a xente de 50, 40, cando xa temos unha idade, temos unhas costumes, pero si os nosos nenos, os nosos chavales, que desde abaixo, desde os colexios, se inculque esa absoluta igualdade. E iso non existe. Porque eu podo conformar con nenos pequenos, familiares, que coñezco, e todavía sigue existindo un comportamento machista, que eles non saben que é machista, pero é unha cuestión netamente cultural, nos propios xogos que teñen os nenos. Por lo tanto, aí quixera poñer o foco e volver ao que dicía ao principio. Ser pacíficos no debate, debatir está moi ben, pero sobre todo non mostrar violencia verbal nin personal, nin volcarnos nos mesmos, porque senón non transmitimos un exemplo á ciudadanía para que nos poda seguir. Nada máis. Grazas. Segunda quenda BNG, cando queiras, Bernardo. Sí, evidentemente o machismo está insertado na nosa sociedade e vai ser moi
moi complicado evadicalo, non? Certamente, en moitos casos, incluso, os datos son moi preocupantes e indican que existen sectores da xuventude que están incluso voltando cara atrás, o mellor por esta situación que se ten dado, pois que, desgraciadamente, ven isto como algo lonxano e reproducen roles que xa creíamos que se tiñan superado. Con todo eso tamén quero decirles unha cousa. Onte escoitaba en Radio Nacional que para mí foi unha sorpresa, porque incluso en Francia poñen como exemplo a este nivel a sociedade española como un espazo de referencia en políticas a prol da igualdade de xénero, tendo en conta as moitas eivas que temos, pero que ali en Francia aínda non existe esa capacidade incluso de ter datos certos sobre a violencia xerada sobre as mulleres a nivel de asesinatos, etc. Conste tamén que a violencia contra a muller vai moito máis alá desa violencia que consiste no asasinato e incluso a violencia física en moitos casos, senón que vai sobre esa supremacía do home sobre a muller que se traslada ás veces en pequenos feitos que incluso os homes non nos damos conta deles, porque fomos criados nese espazo e resulta complexo de diferenciar o que está absolutamente ben do que non está ben. E aí, ás veces, seguro que eu mesmo teño eivas nese senso que entre todos como sociedade debemos de tratar de corrixir. O respecto do que estamos a falar hoxe, eu fago miña proposta de Marga. Entendo que, sinceramente, non hai ningún punto, penso eu, cando menos na proposta do Partido Socialista, e, bueno, humildemente tamén creo que na que engadíamos o partido do Bloque Nacionalista Galego tampouco habería ningún problema, e, dende logo, eu non penso votar en contra de ninguna das propostas que aquí se traen hoxe. Eso xa o digo de cara. Para que conste, o sea, estarei máis ou menos de acordo en que se faga unha emenda de sustitución por parte do Partido Popular. De feito, non estou de acordo, pero non me sinto capaz de votar en contra desa proposta que aquí se trae. E, polo tanto, que me gustaría que efectivamente fora unha proposta que recollera todas as sensibilidades dos que aquí estamos, porque todas as sensibilidades están encamiñadas ao mismo punto, que esa eliminación da violencia de xénero, da violencia contra a muller. E creo que sería un paso adiante cara á sociedade que nos rodea, e para o ano que ven tamén nese sentido pois me voto en cara a mí mesmo e o deixo aquí quedar, que o mellor temos que ter a suficiente capacidade de antelación para que esta proposta veña traballada xa da Xunta de Voceiros, que non haxa lugar a traer mocións, sino que todos concordemos nunha mesma proposta e xa non teñamos este debate, sino que isto sexa unha declaración institucional que se faga desde esta institución e despois, se temos outra cousa que dirimir, pois que a dirimamos, por suposto, como unha moción, porque evidentemente sobre isto tamén podemos facer propostas enriquecedoras de cara a esta institución e de cara á sociedade en xeral, pero que esa sexa a lección que temos que aprender entre todos este ano e que ese sexa a proposta final. Eu, desde logo, como Bloque Nacionalista Galego, non vamos a votar en contra de ninguna das propostas que se traen. Moitas grazas. Grazas, Democracia Orensana. Só algunha cousiña máis, aunque efectivamente pois eu penso que está todo claro, penso que no esencial estamos de acordo. Eu incidir na necesidade de búsqueda de solucións prácticas e xa un pouco, digamos, non incidir, digamos, no intento de capitalizar políticamente a cuestión e, sobre todo, ir máis alá deso que habitualmente, coloquialmente, se chaman os paripés, non? O sea, o que, como decía antes, esas campañas que convencen os convencidos, pero non convencen os que non están convencidos. Porque eu estou prácticamente seguro de que todas estas declaracións institucionais e moitas das campañas que facemos desde as institucións, os agresores ou as persoas, digamos, pois que teñen esas conductas entrelles por un oído e salelles polo outro. Entonces, habrá que buscar, pois, e por que eso? Pois aquí falábase tamén moito de educación. Eu quería comentar que somos bastante inxenuos se pensamos que os rapaces e os novos
si somos capaces de modelalos nesta clase de cuestións e noutras moitas coa mera acción da escola e coa mera acción da familia. O sea, os rapaces de hoxe están suxetos a tal cantidade de estímulos interesados en todos os ámbitos que eu, se tuvera que dar unha cifra acerca do que influye na súa información a escola, o instituto e a familia, deixaría nun 15% ou nun 20% na práctica. Non quero dicir que non haxa familias que sexan capaces, digamos, de transmitir os seus valores, e escolas que sexan capaces, pero en términos xerais, hoxe en día, os rapaces teñen acceso a unha cantidad, vamos a dicir, de información, aunque en moitos casos é de formación, a través de internet, a través de publicacións, dáselle a un rapá un móvil cando o mellor ainda non está preparado para acceder a tal cantidade, digamos, de información desestructurada como é internet. Os espacios públicos vense invadidos por pantallas que emiten hacia o espacio público vídeos de reggaetón que transmiten unha serie de valores cuidadosamente codificados nos seus aspectos simbólicos, o mellor para que en moitos casos se manteñan certos estereotipos. Quero dicir que a educación é moito máis co colexio, a educación é moito máis co instituto, a educación é moito máis do que poden facer os pais, sobre todo hoxe en día, con todos os medios que coñecemos, e entonces tampouco podemos quedarnos ao mellor meramente nos currículums académicos, nos programas de ensino. Ao mellor temos que empezar a pensar nesa globalidade de estímulos que reciben os adolescentes e os rapaces desde todas as súas direccións, sin estar ao mellor preparados para procesalos e para defenderse dos intentos de manipulación dos sectores interesados, como decía antes, en que ao mellor se manteñan certo status quo. Sencillamente quería apuntar esa reflexión, pero desde logo a cousa daría para moitas máis horas de charla. Nada máis, gracias. Grazas. Grupo Popular. Moitas gracias, señor presidente, de novo. O sinto moito, Marga. Intentar chegar a un consenso con quen non quere é unha tarea perdida. E vostede hoxe demostrou que non quere. E demostrouno a través de dúas expresións. A primeira, nos pide que reflexionemos. É dicir, nos trata como persoas infantilizadas que vimos aquí sin facer unha reflexión do traballo que faemos. E segundo, intenta desvirtuar o que nos dixemos e mesmo a felicitamos por a moción que vostedes presentan, dicindo que a Diputación de Ourense non está de acordo en ratificar o compromiso cos dereitos das mulleres, dicindo que a Diputación de Ourense non está de acordo en instar, porque esas foron as verbas que vostede utilizou. Si, cando vostede iba enumerando os puntos da súa moción, iba dicindo a Diputación de Ourense non está de acordo. Mire, a Diputación de Ourense non só está de acordo en todos estes puntos, sino que os está levando a cabo e os está facendo. Todos os está cumprindo. Como non vamos a estar de acordo? Como non vamos a estar de acordo? Vostede o dixo, e podía decir algo máis. As vítimas son nomes, non son cifras. E estaría ben recoñecer que esta institución, penso que é a primeira institución neste país que para facer eso e visibilizar a traxedia que hai detrás da violencia de xénero, que é a morte, inaugurou o día 20, vostede estaba, o seu compañeiro Álvaro Vila tamén, e outros compañeros desta corporación, Armando, Dona Monse, a todos lle agradecemos que estivesen aí, porque era un traballo de todos, de todos. Aí se visibilizaron os nomes de todas as vítimas. Hoxe se falou neste pleno, en distintas ocasións, se falou con nomes, e mesmo con apellidos, cando o señor Caride nombraba as vítimas falecidas en Ourense. Con isto, o que lle digo é que non vou a decir que reflexionen vostedes, pero si lles vou a decir que rechazar o que aunaba todo o que estamos aquí a falar, a proposta que aunaba todo o que aquí hoxe se pediu por parte de todos os grupos, que está recollida na declaración institucional da FEM, é como pouco extraño, é como pouco pensar que vostedes queren seguir demostrando
que son os adalides da loita contra a violencia de xénero ou pola igualdade. Mire, non. Como muller lles digo non. Non. Ningunha persona e máis nin o fai mellor, nin pode presumir por nada na loita contra a violencia de xénero e por a igualdade. Non o vamos a permitir máis. E dentro das bancadas do Grupo Popular termináronse eses cantos de victoria de que a izquierda é a que sempre está a favor das víctimas e a izquierda é a que mellor o fai. Non estamos dispostos a ninguna lección máis, ni la primeira, porque somos os primeiros en estar aí. Somos os primeiros en traballar, en promocionar, os primeiros en traballar na sensibilización e a pé e rúa, en todo o que facemos. E yo digo como muller do Partido Popular. E en nome meu, das miñas compañeiras e dos meus compañeiros. Xa está ben. Hoxe, todos le ofrecimos un guante blanco. Non se poden recoller os guantes blancos dando bofetadas con hiles. Nada máis e moitas gracias. A nosa proposta é a que é e así vamos a continuar. Gracias. Grazas. Turno de peche. Grupo Socialista. Sí, grazas. Bueno, pois é unha mágoa que non sumemos, porque non é que eu rechace ningunha proposta, ou que eu non, o noso grupo rechace nin a proposta do Bloque Nacionalista Galego, nin a proposta do Partido Popular. Era sumar, unilas todas, porque todas xuntas sumamos. Vostedes restan as nosas, e restan puntos que sí, algunhas se están facendo, por eso lle dicía que había que reflexionar, e se eu teño que reflexionar tamén, non pasa nada. Reflexionando, chégase a comprender cousas que non se comprenden. Por iso eu decía, reflexionemos sobre os puntos que traemos nós aquí. Verdadeiramente, ustedes están de acordo? Eu sei que non están en desacordo con ningún dos puntos que traemos aquí, por iso decía, como non vai a impulsar estes puntos a Diputación? Claro que o fai, e hai que seguir facendo, pero hai que facelo tamén con máis contundencia, e hai que facer actividades concretas e prácticas, como dice o señor Armando. E hai que tratar tamén outros puntos. Vostedes, na declaración que traen, non falan da prostitución, de abolir a prostitución. É un tema que non se trata e que nós queríamos tratar porque nos parece de vital importancia, porque se están a producir a compra e venta de moitas mulleres. En este momento de moitas mulleres estranxeiras que veñen de xeito irregular a este país e que son metidas en burdeles e cambiadas de pisos e nós pasamos por eses burdeles e miramos cara a outro lado e iso é moi triste. Entonces, señora Luz, era sumar, non era restar. Eu non teño que dar leccións a nadie. E falolle como muller, porque me doi moito, porque vexo agresións machistas todos os días. E teño unha filla, teño fillos, pero tamén teño fillas, e vexo as agresións que se cometen contra ela. E non é por ser a miña filla, por moitas mulleres. E usted, eu ou calquera destas mulleres que están aquí, non estamos libres de sufrir esas agresións machistas. E temos todos que estar unidos para loitar contra elas. Nada máis e moitas grazas. Grazas. Rematado o debate, vamos a someter á votación os tres documentos que se presentaron. Primeiro deles, a emenda do Grupo Popular de sustitución. Votos a favor da emenda do Grupo Popular? Votos en contra? Abstencións? Queda aprobada. Votamos agora a emenda de engádega do BNG. Votos a favor da emenda de engádega do BNG? Votos en contra? Abstencións non hai, queda rexeitada. Votamos agora a moción originaria do Grupo Socialista. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións non hai, queda rexeitada. Grazas, pasamos